Bueno, bos días. Este pleno ordinario do 25 de novembro, que é o último do ano ordinario, e como coincide co 25N, antes de empezar o pleno, a concelleira de Benestar Social do Concello de Sanxenxo, Paz Lago, en nombre da corporación, que se falou cos portavoces tamén do PSOE e do BNG, vai a ler un manifesto. Cando queira, señora Lago. Este momento, no que vou a tomar a palabra, pretende converterse nunha defensa firme e decidida contra a violencia de xénero. Ninguna das persoas que estamos aquí presentes no órgano de máxima representación da veciñanza do Concello de Sanxenxo ten dúbidas do que significa a violencia de xénero no século que vivimos. Hoxe, 25 de novembro, cúmplense 25 anos dende a primeira conmemoración do Día contra a Violencia de Xénero. E a maioría das persoas, especialmente aquelas que temos responsabilidade directa nesta materia, non sentimos máis intensamente o peso desta lacra que nos restantes 364 días do ano. Pero é verdade que hoxe é o día no que toca falar públicamente dela. Nun mundo no que ás veces o bosque nos impide ver as árbores, necesitamos parar e escoitar para poder analizar o que sucede ao noso arredor, máis aínda cando somos representantes políticos. Temos a obriga de comprender que a violencia de xénero é unha lacra social e un atentado contra os dereitos humanos e a dignidade das persoas, impedindo que na nosa sociedade avance pola senda do benestar e do progreso social que desexamos. Precisamente é isto que nos leva como sociedade a esta loita innegociable para erradicar esta forma de violencia. É certo que nos últimos anos, desde todas as administracións, adoptamos un papel activo para erradicar a violencia exercida contra as mulleres, promovendo medidas de apoio ás vítimas e buscando unha solución definitiva a este problema, o que supuxo un avance significativo na concienciación e sensibilización social fronte a todas as manifestacións de violencia de xénero. É unha obriga na que debemos seguir traballando, estando ao carón das vítimas e mantendo a nosa determinación ata poñer fin a este ataque contra os dereitos das mulleres. A loita contra a violencia de xénero debe ser conxunta. Debemos ir da man con compromisos ligados a propostas concretas se queremos que este problema social desapareza. No que vai de ano, 40 mulleres asasinadas en España por motivo da violencia de xénero, dato oficial da Subdelegación do Goberno, deixando 30 menores órfãos, polo menos 40 familias desfeitas. Sanxenxo tamén forma parte desta realidade. Ata a data, a través do CIN, un servizo renunciable para o Goberno do Concello de Sanxenxo, atendemos 45 novos casos de mulleres afectadas por violencia de xénero, ofrecéndolles información sobre recursos jurídicos e o apoio psicolóxico necesario para afrontar esta situación. Ademais, estamos brindando atención a 9 menores, fillos e fillas de mulleres que sofren ou sufriron violencia de xénero. Porque a violencia de xénero non afecta só a persoa que o sofre, senón que a toda a familia, a toda a sociedade. Non nos enganemos, non é cousa das mulleres. É responsabilidade de todas e todos, xa que nos afecta como comunidade. Con esta exposición desde o Concello de Sanxenxo queremos mostrar a obriga que temos de loitar contra todo tipo de violencias, denunciando as agresións, apoiando as vítimas, rexeitando o silencio ante a violencia e transmitindo ás futuras xeracións o valor do respeto e a igualdade entre mulleres e homes. Presentamos este manifesto contra a violencia de xénero como proba do noso compromiso social de loita, que debe ser conxunta e firme contra calquera acto que atente contra a integridade e a dignidade das mulleres. Defendemos unha sociedade xusta e igualitaria, na que mulleres e homes poidamos participar en equilibrio en todos os ámbitos e tomar de maneira compartida as decisións que nos afectan. Despedimos este manifesto co desexo de que no futuro non haxa ningún motivo para conmemorar o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. E tamén co convencemento de que non existen barreiras ideolóxicas nin políticas que poidan deter unha loita común contra a violencia de xénero. Reafirmamos por elo o noso firme compromiso de combater as distintas formas de agresión que sofren as mulleres do noso Concello, mostrando o contundente rexeitamento a quen a exerce e promovendo un cambio social cunha posición de tolerancia cero frente ao machismo, sen ser cómplices mediante o silencio. 25 de novembro, 365 días. Moitas gracias.
Moitas gracias, señora Lago. Pasamos entonces agora ao pleno, que comenzamos co único punto, que é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 29 de outubro de 2024. Nada, que dicir? Nada. Entonces, vamos a proceder á votación, parece ser que por unanimidade da acta. Vamos agora. A ver, vai. Aí está, listo para votar. Queda aprobada por unanimidade a acta. E agora pasamos á actividade de control. Punto 2. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 29 de outubro de 2024, comunicando que con data do 29 de outubro de 2024 se remiteu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a proveedores referido ao terceiro trimestre de 2024. Punto número 3. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 29 de outubro de 2024, achegando informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao terceiro trimestre de 2024. Punto número 4. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 29 de outubro de 2024, comunicando que, con data do 29 de outubro de 2024, remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a información sobre o cumprimento das obrigas en relación ao custe efectivo dos servicios referidos ao exercicio de 2023 da entidade local, o organismo autónomo Terra de Sanxenxo, Nauta Sanxenxo e Ínsula Sanxenxo, empresa municipal de vivenda e solo e turismo de Sanxenxo, SL. Punto número 5. Posta en coñecemento da Corporación da resolución de autorización á concesionaria para a contratación de novo persoal no contrato de suministro de auga potable, rede de sumidoiros e depuración do Concello de Sanxenxo. Punto número 6. Posta en coñecemento do Pleno da Corporación das resolucións do Talcal de data 14 de 11 de 2024 ditadas nos recursos especiais en materia de contratación interpostos no contrato de servicio de recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria e limpeza de praias do Concello de Sanxenxo. Punto número 7. Posta en coñecemento da Corporación das resolucións da Alcaldía ditada dende o 21 de setembro ao 13 de novembro de 2024. Bien, e agora, mocións. A primeira moción están aquí por ordeñado do Partido Popular, non? Vale. Moción do Partido Popular que ten a palabra a señora Deza para defender esta moción, os poñer esta moción. Aí está. Grazas, bo día a todos e a todas. Moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Sanxenxo para derrogar a implantación obrigatoria da taxa de residuos. A Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular transpón varias directivas comunitarias, entre elas a Directiva 2018/851 de residuos, e obriga a establecer unha taxa de residuos ás entidades locais a partir do vindeiro 10 de abril de 2025. A Directiva Europea é unha modificación da Directiva Marco de Residuos, Directiva 2008/98, e forma parte do paquete de economía circular adoptado pola Unión Europea para promover un sistema de xestión de residuos máis sustentable. O seu obxectivo é reducir a xeración de residuos, aumentar a reciclaxe e a reutilización, minimizar o impacto ambiental e fixar obxectivos de reciclaxe para os residuos municipais, entre outros. A Directiva de Residuos non impón directamente aos Estados membros a obriga de establecer as taxas de lixo, sinala os obxectivos para a reducción, reutilización e reciclaxe de residuos municipais. Enumera distintos instrumentos económicos e medidas para incentivar a aplicación da xerarquía de residuos, tales como a correcta planificación dos investimentos en infraestructuras de xestión de residuos ou o uso das melloras técnicas disponibles para o tratamento deles, entre outras. Neste contexto, desde o Grupo Municipal Popular manifestamos o noso profundo rexeitamento á obriga de establecer unha taxa de residuos polas entidades locais, tendo que repercutir o custo íntegro da recollida, xestión e tratamento de residuos aos cidadáns a partir do vindeiro 10 de abril. Esta situación supón un novo ataque aos petos dos cidadáns, que terán que pagar os custes íntegros da xestión de residuos, cando a moitos casos os concellos viñan aliviando esta carga.
o Concello deberá repercutir íntegramente ao cidadán o custe das operacións de recollida, transporte e tratamento de residuos, sen ni sequera permitir ao Concello que apoie aos seus contribuintes asumindo parte do mesmo. A implantación obrigada desta taxa supón un ataque contra a autonomía municipal, ao impedir que os concellos e entidades locais fagan uso da súa liberdade á hora de elixir o seu modelo de financiamento do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos, se considerar o tamaño, poboación, recursos económicos ou situación financiera de cada concello. É precisamente a Lei Reguladora de Bases de Réxime Local a que determina que son os concellos ou, no seu defecto, as entidades locais as que deben establecer os seus propios tributos. Porén, a imposición desta normativa aos concellos supón unha clara invasión das súas competencias locais, ao impedir explícitamente que poidan aliviar a carga fiscal dos seus cidadáns con recursos económicos dispoñibles no orzamento municipal. Por outra banda, as implantacións desta medida son numerosas e a súa aplicación está ocasionando unha gran incerteza e inseguridade xurídica nos concellos, pola indefinición e falta de rigor técnico na redacción da lei. Sen un texto normativo claro e detallado, os concellos farán diferentes interpretacións na aplicación da normativa e dos seus informes económico-financeiros, xerando así un caos tributario con centos de recursos ante os tribunais. Por outro lado, lonxe de incentivar o cumprimento dos obxectivos da economía circular, a nova taxa imposta polo Goberno de Sánchez desincentiva o investimento, ao verse obrigados os concellos a repercutir o custe íntegro das novas inversións aos veciños. Esta medida suporá, polo tanto, un paso atrás na implicación de todos os actores no ciclo da economía circular e conlevará un menoscabo para o fortalecemento da corresponsabilidade cidadán na consecución do obxectivo común de reducir e dar unha segunda vida a residuos, en lugar de fomentar un maior compromiso a través de incentivos e investimentos. Por último, desde este grupo municipal nos gustaría resaltar que esta lei suporá un agravio económico para os cidadáns nun contexto económico como actual, especialmente para as familias de menores rendas, que serán as grandes perxudicadas pola imposición desta nova taxa de residuos. Polo exposto, este grupo municipal insta ao Goberno de España a 1. Respetar a autonomía municipal e recoñecer a liberdade dos concellos para establecer os seus propios tributos, permitindo que as entidades locais poidan aliviar a carga fiscal dos seus cidadáns, como veñen facendo ata agora na xestión dos residuos, con recursos económicos dispoñibles co orzamento municipal. Segundo, derrogar a obrigatoriedade de implantación e aplicación da taxa de residuos en todos os concellos e polo 100% do custo recollido na Lei de Residuos e Solos Contaminados para unha economía circular. Terceiro, realizar un estudo de impacto pormenorizado que permita definir o custo real do servicio. 4. Poñer en marcha un Plan Nacional de Infraestructuras para a Economía Circular que apoia a creación das infraestructuras necesarias para o cumprimento dos obxectivos nacionais e europeos. E quinto, contribuir a sufragar as campañas de comunicación dos concellos dirixidas a incentivar a concienciación cidadán de compromiso coa separación de residuos e reciclaxe para a consecución dos obxectivos comunitarios en materia de residuos. Moitas gracias, señora Dezorra. Defenda a urxencia, por favor. Sí, bueno, a urxencia ben derivada, como acabo de indicar na propia moción, de que a nova taxa ten que empezar a aplicarse a partir do 10 de abril de 2025. Por lo tanto, isto suporá que todos os concellos teñen que facer unha modificación das súas ordenanzas para poder que esta taxa entre en vigor ese día 10 de abril de 2025. Moi ben, pois outros vamos a proceder á votación da urxencia da moción do Partido Popular. Aí vai. Bien, aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Entón, agora defenda usted a moción. Como acabo de indicar, a partir do 10 de abril de 2025 prevese que entre en vigor o que se tilda a nivel nacional xa por parte da maior parte dos municipios de España como tasazo e que incide directamente nos concellos e por extensión a todos os nosos veciños. A normativa que se aprobou no ano 2022 é de aplicación en toda España e obriga a crear unha taxa de lixo e que sexan os contribuintes o que paguen o custe de todo o servicio.
Os veciños de todos os municipios de España, Sanxenxo tamén, por suposto, terán que pagar o 100% do custe de recoller, transportar e tratar o que vai ao contenedor de restos. Esta nova obrigación plasmarase nunha nova taxa de lixo que incrementará a súa contribución a un servicio municipal que ata de agora cubrían na máis grande parte os concellos con outros recursos, non só coa taxa do lixo, polo que os concellos xa non poderán botar man de outros fondos públicos para asumir ese custe. Ata agora, só ao redor, por estudios que xa hai a nivel nacional, só ao redor de entre o 30 e o 40% dese custo viñan a sufragalo os veciños dos municipios. Os concellos que facían era botar man de outros recursos que tiñan nos seus orzamentos para sufragar estes custos da xestión de lixo. O Goberno excusouse na imposición deste tasazo nas directivas europeas, pero o certo é que esta directiva europea só establece que isto é unha recomendación, non exixe que se teña que impoñer unha tasa, como di o Goberno central, unha tasa independente, que esta tasa non sexa deficitaria, porque todos sabemos que as taxas do lixo na mirande parte dos municipios son deficitarias. Quere isto dicir que os contribuintes, os veciños, pagan solamente unha parte deste servicio e son os municipios os que asumen a mirande parte dese custe. Isto que non é exixible, xa o dixo o propio Ministerio de Facenda nun documento que enviou aos 8.000 municipios de España, donde efectivamente falaba de que era unha recomendación e non unha exigencia ou unha obriga que se estuvese impoñendo desde Europa. O que si sabemos é que desde Europa se lle mandou ao Reino de España unha carta na que se lle dicía que se iban a impoñer unha serie de sancións a España por non cumplir coa normativa en materia de reciclaxe, e desde España contestouse a Unión Europea que non había problema e que agora ibais a aplicar unha nova tasa que asumise o 100% e que, polo tanto, xa non iba a existir ningún tipo de problema nin no tema da separativa, nin no tema dos restos. Segundo, hai estudios da Asociación Nacional de Inspectores de Facenda Pública Local que din que se terá que recaudar preto dos 4.000 millóns de euros con este novo tributo exclusivo para sufragar os gastos da xestión do lixo, e ademais dicen que a súa aplicación vai ser totalmente caótica porque a nosa normativa estatal é moi difusa, non está ben definida, e que isto vai provocar que haya moitos recursos de cara aos tribunais superiores de xustiza en cada unha das comunidades autónomas. Por que? Porque non establece exactamente como tes que aplicar esa taxa. Hai algúns municipios que aplican de acordo co valor catastral, outros municipios de acordo co suministro de agua, por exemplo, que haya nese municipio, noutros municipios aplicaránse dependendo de das persoas que vivan en cada unha das vivendas, é dicir, tendo en conta o padrón municipal. Isto o que vai a provocar é que haya unha normativa en cada un dos municipios que non vai a ser unha única normativa e, polo tanto, vai xerar, según a definición que dicen a propia Asociación Nacional de Inspectores de Facenda locais, unha gran indefensión e unha gran inseguridade xurídica, porque, ademais, os concellos non saben ben como teñen que aplicala. O que é claro é que isto vai supoñer unha gran subida para os petos de todos os nosos veciños e veciñas. O que é claro é que isto non é unha exixencia dunha directiva europea, senón que é algo que se está establecendo como unha obriga a través dunha lei do Estado, do Goberno central, e, polo tanto, consideramos que debe derrogarse e debe haber unha maior definición e que en ningún caso se debe repercutir o custe do 100% deste tratamento, desta recollida, aos usuarios, aos veciños, senón que se debería permitir que, a través do resto do orzamento municipal, como se viña facendo ata agora, os concellos poidan aminorar esta carga tributaria aos veciños. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Estamos de acordo en que a aplicación deste taxazo vai a ser moi perxudicial para os concellos, sobre todo para os veciños e veciñas. Alegámonos de que se preocupen polo impacto que vai a ter unha medida deste tipo nos bolsillos dos veciños e veciñas. Non se preocuparon tanto cando
fixeron as subidas do IBI. Pero, bueno, dende o BNG queremos deixar claro que, con todo, o modelo que trae o PP ou que ten o PP para xestionar os residuos é un modelo completamente obsoleto de queima e de vertedoiros en Sogama, que non é o noso modelo. Nós estamos en contra do taxazo, pero tamén estamos en contra de adaptarnos e facer unha xestión máis eficiente dos residuos. Nos acordos que propoñen na moción está facer un estudio do impacto pormenorizado que permita definir o custo real do servizo. E Sogama encárgase desta xestión empregando empresas privadas que impiden facer este tipo de estudios, de saber a donde van realmente estes cartos que se lles están pagando. E despois, no punto 5, contribuir a sufragar as campañas de comunicación dos concellos dirixidas a incentivar a concienciación cidadá de compromiso coa separación de residuos e reciclaxe para a consecución dos obxectivos comunitarios en materia de residuos. Pois ben, aquí no Concello, que creo que maio de 2022 foi cando trouxeron aquí a este pleno, a este salón de plenos, pois que iban a poñer en marcha 3 novos composteiros aquí no Concello, que os montaron, colleron os cartos, montaron os composteiros, pero aí siguen fechados aí con chaves sin que os veciños poidan usalos. O único que se está usando dos 4 composteiros que hai no Concello, o único que se está usando é o que se instalou co Plan Revitaliza da Deputación no Parque do Espiñeiro en Portonovo. O resto, pois, puxeron os composteiros e non fixeron ningunha campaña de comunicación para explicarlles aos veciños desas zonas como usar o composteiro e, sobre todo, os grandes beneficios que trae para o Concello e para todos facer ese tratamento dos residuos biocompostables. Nós ímonos a abster porque estamos completamente de acordo en que este taxazo é un abuso, non estamos de acordo con el, pero creemos que é un pouco hipócrita a postura ou o modelo, ter este modelo de xestión de residuos de Sogama, repito, de queima e de vertedoiros, e vir aquí a buscar, a exixir ou a pedir que o compromiso da cidadanía coa separación de residuos e reciclaxe. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bos días a todos e a todas. Bueno, nos no pasado pleno do 30 de setembro trouxemos aquí unha moción falando desto e vostedes a rechazaron. Agora vostedes nos presentan esta moción, indudablemente vaya por adiantado que estamos en contra da tasa e dos impuestos que se poian a gravar os veciños máis do que estamos xa gravando. Botanlle a culpa ao Goberno Central, a culpa de aquí toda de Sánchez, coa Lei 7 do 22, que obriga a establecer unha tasa, tendo en conta cumprindo a Directiva Europea do 2008, entonces que modifica establece novos obxectivos para o reciclaxe dos residuos. Para estes obxectivos e para o 2025 había que reciclar un mínimo do 55% dos residuos municipales en peso. Isto ascendería no ano 2030 a un 60% e o 65% no 2035. Sogama, como ben sabemos, é a culpable de todo isto, porque é obsoleto totalmente como funciona, como va a fazer o reciclaxe. Home, os datos están claros, o 60% de queimado de incineración e o 21% de vertedoiro. O sea que, é claro, e por eso, vostedes dicen que a Unión Europea non impón a tasa, indudablemente, unha directriz que non impón os estados que cumplen cos obxectivos, pero sí contempla poñer tasas e demais nos que non cumplen. Estamos incumplindo. Nós estamos moi lonxe de poder cumplir en Galicia, estamos moi lonxe de poder cumplir os obxectivos que ditamina a Unión Europea.
Por lo tanto, non lle boten a culpa ao Goberno central. Non estamos de acordo coa súa xestión, e Sogama é unha empresa da Xunta. Por lo tanto, así que non podemos estar de acordo con isto, e nós xa trouxemos unha moción sobre este tema da implantación da taxa, vostedes votaron en contra e agora veñen co mismo, pero claro, como presentan ustedes, queren quedar moi ben cos veciños, pero sí, as subidas que lle fan o IBI, que lle fan, ademais, eso non conta. Por lo tanto, nós non podemos votar a favor. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Grazas. Bueno, primeiro decir o tema de Sogama. 313 municipios en Galicia, 295 adheridos. Falen vostedes cos señores dos seus partidos, porque o señor Lores creo que está no seu partido, está en Sogama, creo eu. Mire, señor Otero, vamos a ver, botarlle a culpa de Sogama, botarlle a culpa a Sogama de algo que está impoñendo o señor Sánchez nunha normativa estatal a través dunha transposición dunha directiva, inventando que o ten que facer obrigatoriamente porque resulta que yo dicen desde Europa que incumplimos. Non, mire, hai outras fórmulas para poder aminorar ou incrementar a campaña de reciclaxe. E hai fórmulas para, ademais, poder implementar unha taxa, pero que esa taxa non teñe que ser 100% sufragada por os veciños e veciñas dos municipios. Porque os concellos o que viñan facendo atado agora é sufragar parte dese servicio con outros fondos que non viñan dos recibos dos veciños e das veciñas. Xa yo dixen antes, entre un 30 e un 40% o asumían con cargo ao recibo e o resto viña sendo asumido polos municipios, pero non só en Galicia, en todo o territorio nacional. Vostede fala de que o Estado como que parece que ten as mans atadas e non pode facer outra cousa. Mire, vostede falou agora de que a culpa é da Xunta de Galicia e da Sogama. A Xunta de Galicia, para empezar, o que fixo foi dicir que o 60% do incremento iba a ser sufragado con fondos da Xunta de Galicia. O Estado non dixo nada deso. Pode facer o mismo o Estado, sufragar parte do custe con fondos do Estado, sen repercutir todo o custe 100% aos cidadáns, pero non o fai. Despois fala de que si Sogama viña a cobrar, deixaba de cobrar. Mire, o Goberno Central, de forma directa, que fixo? Creou impostos sobre as verteduras, a incineración e a produción eléctrica. Eliminou, ademais, a retribución que se está dando á planta termoeléctrica que ten Sogama en Cerceda, que é o seu maior epicentro de actividade industrial. Por lo tanto, non me veña dicindo vostede que parece ser que é algo que é inevitable, porque non é certo que sexa inevitable. E, ademais, se fose inevitable, no suposto de que fose inevitable, o Goberno podría aplicar medidas, como fixo o Goberno da Xunta de Galicia, de aminorar esa aportación que teñen que facer os veciños, por exemplo, aportando fondos. Despois falaba o señor Leiro do tema das campañas de comunicación e demais. Mire, eu poño o tema das campañas de comunicación porque con cargo a esta taxa tamén se ten que repercutir os veciños todas as campañas de concienciación que se fagan. É dicir, o Concello tampouco pode sufragar as campañas de concienciación e apostar polo tema da reciclaxe con fondos que non sexan desta taxa. Hai que impoñelo nesta taxa tamén. É dicir, que se o Concello de Sanxenxo, como fixo ata agora, fai unha campaña, por exemplo, co tema da recollida de lixo nas praias, co tema de campañas que se fan nas escolas promocionando a actividade de reciclaxe, dicindo como hai que reciclar, como non, facendo a separativa. Todo eso que se está facendo ata agora, habría que cargar yo tamén no recibo dos veciños e veciñas de Sanxenxo. Por eso, o poño tamén nesta moción. E despois falame dos composteiros. Mire, en Sanxenxo estamos adheridos ao Plan Revitaliza da Deputación. Temos 350 composteiros individuais. Acabamos de corroborar agora mesmo este dato. Facemos o seguimento, levamos os composteiros aos veciños, desde o Concello se fai desde a Deputación, faiselle un seguimento, explícaselle como funciona e faiselle un seguimento. Son este ano solicitaronse 65 composteiros individuais. Por lo tanto, non me diga que en Sanxenxo non estamos apostando pola compostaxe, porque sí estamos apostando pola compostaxe e, ademais, fixéronse diversas campañas neste senso. Eu soamente decir que
creo que de forma unilateral o Goberno de España está aplicando unha medida que non se están aplicando en outros estados da Unión Europea, que tampouco cumplen cos hitos de reciclaxe, pero eses outros gobernos están apostando por outras medidas que non inciden directamente nos petos dos veciños e das veciñas, e o Goberno de España sempre vai ao fácil, vai a que sexan os veciños e as veciñas quen teñen que sufragar o 100% destes custes. Porque lle volvo a dicir, se fose así e non quedase máis remedio que aplicar esta taxa, pois non seríamos os primeiros que diríamos, bueno, pois non queda máis remedio. Pero, oiga, déxenlle os municipios, como facían ata agora, que poidan aliviar un pouco esta carga do custe de recollida, transporte e transformación. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Eu só quería dicir que, efectivamente, hai moitos composteiros individuais no rural, pero se estiveran tan comprometidos co tema da reciclaxe e da compostaxe non terían, dende fai máis dun ano, 3 composteiros co cancelo posto para que non nos poidan usar. Están abertos, están sin estructurante, están sin utilizar dende fai máis dun ano eses composteiros. Solo eso. Moitas gracias, señor. Señor Otero. Sí, vamos a ver. Nos xa trouxemos aquí unha proposición que vostedes votaron en contra. Mire, había 118 concellos en Galicia que estaban cumprindo cos obxectivos que habían feito posto o contenedor marrón e todo eso. A Sogama, unilateralmente, como vostede dixe, colleu en xunio e dixo que se iba a quitar as subvencións que había para o resto dos 6 meses que quedaban do 2024. Unilateralmente o fixo. Os concellos que estuveron traballando para poder cumprir cos obxectivos pagan igual que os que non cumpriron. Vemos por aquí, quen fixo eso? Sogama, a Xunta de Galicia. Non fixeron os concellos, Os concellos non dixeron, nos queremos pagar como todos os demais, inda que nos estuveramos facendo e implantando. Bueno, vostedes aquí dicen que nós temos composteiros. Bueno, pois sí, a ver se utilizan de verdade. Posiblemente este non é un concello dos que máis reciclan, pero tamén hai tempo vostedes tiñan aí unha obra pensada de facer cerca do punto limpio, hai unha recollida de todos os residuos, de playas, de todo isto, incluso para poder facer abonos e todo eso. Todo eso quedou aí no aire. Non se fai nada, non digan que facemos tanto. Facemos, indudablemente, considero que non é un dos concellos que menos recicla, pero, insisto, non é culpa do Goberno central. Vostedes están acostumbrados a que toda a culpa ten Sánchez. Pois non, Sánchez é o malo para todo. Bueno, como todos, ten os seus defectos e as súas virtudes, como temos cada un de nós, e todas as administracións. Pero en este caso está ben claro. Falamos de Galicia, non falamos do Estado. Falamos de Galicia, falamos de Sogama, e falamos de que fai unha recollida, un tratamento dos residuos totalmente obsoleta. Que estamos cun 60% de queimado e un 21% de vertedoiro. E iso é o que vai a directiva da Unión Europea vai en contra deso. E de aí recomenda que se poden aplicar as tasas e todo eso. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí, pero remate. Non insisto nada. Vostede o que insiste. Non insisto nada. Mire, Sanxenxo, non o digo eu, dicen os datos, é un municipio modelo en reciclaxe. Facemos porta a porta de recollida de cartón, recollemos aproximadamente 30 kilos por persoa de vidro, é dicir, non é que o diga eu, están aquí o Concelleiro de Medio Ambiente, o Concelleiro de Praias, que o poden ratificar. E vostede insiste que a culpa é de Sogama, e veña Sogama, e veña Sogama. Non, mire, a realidade é que hai unha directiva europea,
A Directiva Europea non di en ningún lado que os Estados estén obrigados a aplicar unha taxa independiente e que non sexa deficitaria aos concellos. E o Goberno, de forma unilateral, decide aplicar unha taxa que non sexa deficitaria e que sexa independente aos concellos. Punto, pelota. E non me veña dicindo vostede que isto é culpa de Sogama. Isto non é culpa de Sogama. Isto é culpa de que o Estado non asume a realidade. Non asume a realidade. Porque se fose así, volvo a insistir, se fose esa realidade que é unha obrigatoriedade da Unión Europea, pois, moi ben, pois o Estado que sufrague ou que bonifique os concellos, como vai facer a Xunta de Galicia. Sogama únicamente establecía unha bonificación, como dixo vostede, do 15% a 118 municipios. Por que tuvo que quitar esa bonificación? Polas decisións unilaterais do Goberno de España, que decidiu subir de forma unilateral todo o tema de tratamento, de recollida e de recollida de residuos. E incluso que tamén eliminou a aportación que lle facía a termoeléctrica de Cerceda, que, como lle dixen, é o epicentro de Sogama. Entón, non me veña vendendo que é culpa de Sogama. Non, é culpa do Estado, que o único interés que ten é recaudar. Porque, mire, desde que está no goberno o PSOE, subiu máis de 69 impostos. Sabe o que supón eso? Máis de 2.200 euros máis no peto de cada un dos veciños deste Estado, do goberno de España. 69 impostos subeu o seu goberno. Porque vostedes son a da subida de impostos. Non me veña vendendo vostede outra película. Entonces, non me veña vendendo vostede que a culpa é de Sogama. A culpa é do Goberno Central, que non asume a realidade. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Bueno, vamos a pasar á votación. Creo que quedou suficientemente debatida esta moción e, polo tanto, vamos a pasar á votación. A ver, venga, que está correndo o tempo. Castellano Martín. Moi ben, queda aprobada con 10 votos a favor, 4 en contra e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos á seguinte moción, que é do BNG sobre os parques eólicos. Ten a palabra o señor Leiro. Sí, moitas grazas. A Xunta de Galicia impulsou no ano 2009 a Lei 8 do 2009 do 22 de decembro, pola que se regula o aproveitamento eólico en Galiza e se crean tanto o canon eólico como o Fondo de Compensación Ambiental, e foi modificada unilateralmente e sen diálogo sectorial ou social 10 veces. A maioría a través do subterfuxio da Lei de Acompañamento dos Orzamentos. Esta lei introducía un novo mecanismo para, teóricamente, repercutir parte da riqueza da actividade eólica na sociedade galega, compensando o seu impacto ambiental. Canto máis tempo pasa, é máis evidente a eiva de concepto e funcionamento de canon eólico, tanto pola súa formulación inicial como polo uso que o Goberno da Xunta fai del á hora de repartir e o recadado. Unha recadación, por certo, que nunca chegou a acadar as expectativas previstas e que vai perdendo peso ano a ano. O canon eólico, arbitrado pola Xunta de Galicia, grava o número de aeroxeneradores establecendo un tramo exento e tres tramos con pagamentos unitarios crecentes segundo incrementa o número de aeroxeneradores. Dito imposto fornece, excluídos os gastos de xestión, o denominado Fondo de Compensación Ambiental, que se reparte por dúas vías. Unha para os municipios directamente afectadas polas instalacións dos aeroxeneradores e as súas poligonais e infraestructuras. Outra para a totalidade dos concellos galegos por vía competitiva. A lei direcciona as actuacións financiáveis para aquelas comprendidas en aplicación orzamentarias que teñan entre as súas finalidades a protección do medio e do contorno natural, a súa conservación, reposición e restauración, así como o fomento da investigación dirixida á mellora en eficiencia do aproveitamento dos recursos das enerxías renovables. Anualmente, a Xunta emite unha orde mediante a cal regula os criterios de repartición e establece as bases reguladoras e a convocatoria das subvencións do Fondo de Compensación Ambiental en réxime de concorrencia non competitiva e concorrencia competitiva, de forma individual e mediante o sistema de xestión compartida. A cuantía aproximada adoita rondar os 11 millóns de euros, a metade aproximadamente do recadado polo canon eólico.
Este sistema de reparto crea distorsións dentro dos concellos que contan no seu territorio con instalacións eólicas, chegando a percibir menos do 30% do recadado por este sistema dentro do seu territorio. Outra das eivas detectadas ten que ver co destino dos fondos. Despois de case 15 anos de vixencia do Fondo de Compensación Ambiental, hai concellos que non atopan destino para inverter a partida que lles corresponde. Entre os motivos, moitos problemas deste modelo, cabe sinalar a previsión de progresiva reducción na recadación por mor das transformacións no sector, que grazas ao desenvolvemento tecnolóxico conta con aeroxeneradores que con cada vez máis potencia e que levan a que, polo tanto, moitos parques teñan un número menor dos que se precisarían anteriormente para xerar ese volumen. Así mesmo, o avance nas repotenciacións leva tamén a unha progresiva reducción de aeroxeneradores nos parques máis antigos e, polo tanto, a reducción na recadación. Polo tanto, é evidente que esta non é a forma máis adecuada de retornar á sociedade unha compensación polo impacto xerado, pois é decrecente nun contexto no que paradoxalmente está a aumentar. Polo tanto, é necesario que o Goberno galego faga unha profunda avaliación da situación e dialogue cos axentes afectados para introducir mudanzas na estructura de recadación e reparto do canon eólico e do Fondo de Compensación Ambiental. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao conxunto da Corporación a adopción do seguinte acordo. Solicitar á Xunta de Galiza a apertura dun proceso de modificación do actual canon eólico e do Fondo de Compensación Ambiental a través dun proceso participativo onde os concellos teñan un especial protagonismo. Que o novo canon teña en conta a evolución tecnolóxica dos aeroxeneradores, fixando criterios que teñan en conta a densidade enerxética dos mesmos. Que o reparto entre os concellos sexa proporcional á potencia de enerxía eólica instalada en cada municipio. E que se modifique a finalidade dos investimentos que permite realizar o Fondo de Compensación Ambiental dos concellos establecendo criterios de sostenibilidade ambiental e financiera. Listo, moitas gracias. Agora, defenda a urxencia. Pois defende a urxencia en que cada vez é máis a cantidade de proxectos de explotación eólica, a tecnoloxía destes xeradores é cada vez mellor e como se explica na moción, isto leva a que haya cada vez máis parques eólicos que están exentos de pagar este canon ou poder utilizar, empregar menos aeroxeneradores nun só parque. Moitas gracias, señoreiro. Vamos a proceder entonces á votación da urxencia da moción. Estamos en votación, por favor. Queda aprobada por unanimidade. Defenda ahora a moción, señor Leiro. Moitas gracias. Sí, bueno, aquí hai dúas cousas importantes. Unha é a capacidade que teñen os concellos de poder empregar estes cartos, sobre todo os concellos que reciban porque están no seu territorio teñen proxectos de explotación eólica, e despois o tema de que é unha lei que está quedando obsoleta do 2009, dende entón os aeroxeneradores fanse aeroxeneradores que son quen de xerar moitísima máis potencia, o canon eólico ten unhas táboas entre 1 e 3 aeroxeneradores nun só parque estarían exentos de pagar este canon. Despois vaise incrementando, sería un canon por cada un dos aeroxeneradores que teña o parque, e esta evolución tecnolóxica que permite que un só aeroxenerador xere moitísima máis potencia, o que ven facendo, a consecuencia é que ven reducindo o número de aeroxeneradores por parque e, polo tanto, tradúcese nunha merma neste canon, na recadación que se fai por este canon. Nos o que propoñemos, entre outras cousas, é que o canon estableza unhas táboas que non veñan en función do número de aeroxeneradores, senón en función da potencia eléctrica xerada. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero.
sí. Ahora, ben, nos estando de acordo que de acordo coa evolución tecnolóxica tamén as leyes teñen que cambiar e avanzar, pero consideramos que este non é o marco adecuado para tratar estes asuntos. As leyes, estas tratanse noutras administracións. Entenderíamos esta moción no Parlamento de Galicia, pero aquí realmente non entendemos, por lo tanto, nos vamos a estar. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Eu voulle propoñer ao señor Leiro unha emenda, voulle a ler, vale? Despois comentamos. A emenda trataríase do seguinte: solicitar á Xunta de Galiza a modificación do actual canon eólico para que o Fondo de Compensación Ambiental siga a ser un mecanismo de referencia que permita xerar beneficios nos concellos da nosa comunidade. B, que o novo canon eólico teña en conta a evolución tecnolóxica dos aeroxeradores e grave o impacto paisaxístico que poden xerar os modelos máis novos. Isto ven polo tema da repotenciación. A C, que o reparto entre os concellos siga a facerse dun xeito racional e que permita un claro beneficio especialmente para os concellos con aeroxeradores e infraestructuras de evacuación no seu territorio. E D, que os investimentos que permite realizar o Fondo de Compensación Ambiental sigan a ser gastos cun claro obxectivo ambiental, sen perxuicio de que sexan gastos de persoal da entidade local destinado nos servicios municipais dedicados á protección do ambiente e do espacio natural, gastos correntes en bens e servicios, en especial obras de mantenimento ou servicios ou investimentos na materia. Sobre os acordos que vostede solicitaba na súa moción, estes son os acordos que eu lle propoño emendar. Se non está conforme con esta emenda, entonces propoño que o noso grupo vote en contra desta moción. Nada máis. A ver, momento. Entón, usted fai unha proposta que se admite, votaríamos a favor, e se non admite, votaríamos en contra. Entón, damos ya a palabra ao señor Leiro. Sí, na emenda que propón di que que vaya en función do impacto ambiental. Non escoitei en ningún momento que dixera que fora en función da densidade enerxética xerada por eses parques. Tampouco vin que algo que me parece clave, que o novo Fondo de Compensación, canon para o Fondo de Compensación, se estableza como un proceso participativo dos concellos, o sea, o que estaríamos instando a Xunta é que volvan a facer eles sin ter en conta a opinión dos concellos, estableza un novo canon que a Xunta lle pareza, e non estou de acordo con iso. O sea, non está de acordo con que... Non. Vale, non está de acordo con a emenda. Bueno, pois entonces, usted xa se pronunciou xa nada, entonces rematamos o tema, vamos á votación. Moi ben, pois entón pasamos á votación logo. Veña. Cuidado aí, teño aí... bueno. Sí, esto, sí. No, votó, sí, votó. No. Sí, votó. Hubo un voto a favor del Claro. Grupo Socialista. No, pero ahora digo yo, esto queda rechazada la moción del BNG sobre los parques eólicos con 10 votos, ¿dónde está? 10 votos en contra, 4 sís, 1 del PSOE y 3 del BNG y 3 abstenciones del PSOE. ¿Qué votaste? El PSOE se desmarcó un poco del portavoz y votó a favor con el BNG. Entonces, tendrá que hacer fichajes de BNG, porque si no... A ver, pásame una broma. Una broma non pasa nada. Bien, pues ahora pasamos entonces á seguinte moción, que tamén é do BNG, que é referente ao 25N. Entón, cando queira, señor Leiro. Sí. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres na nosa sociedade. Unha violencia que, malia os intentos de negala ou homologala a calquera violencia que impulsa
impulsan as posicións retrógradas da extrema dereita é consecuencia dun sistema de dominación social contra as mulleres, o patriarcado. Fronte a efemérides e datas sinaladas que se converten en rituais e baleiras de contido, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde manifestada en propostas concretas que melloren a aplicación e desenvolvemento das leis e dos seus instrumentos. Dende que o inicio das estadísticas no ano 2003 compútanse máis de 70 mulleres asasinadas na Galiza. Unha cifra que temos que ser conscientes de que é incompleta pola limitación ao longo do tempo das categorizacións dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación de especial vulnerabilidade das víctimas. No que vai de 2024, o feminismo galego convocou as rúas para mobilizarnos xa contra 3 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou coa vida de Fadou Kakar, asasinato que deixou tamén unha víctima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto saímos ás rúas ante o feminicidio de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos, e en marzo contra o asasinato de Andrea Iturri Alave, de 25, que deixaba tamén unha crianza. É incuestionable a existencia de violencia machista e o seu forte impacto no noso país. No que vai de 2024 xa acadamos a mesma cifra de feminicidios que no 2023. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano enteiro deixa máis de 1.400 ordes de afastamento, 7.795 casos activos en Biogen, do que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. A isto contribúen os discursos negacionistas e banalizadores, mais tamén aqueles que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitable, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social, a de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. É preciso, polo tanto, avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galicia conta cunha lei pioneira, a Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e apoio ás mulleres que a sofren. Porén, hai aspectos desta lei que non se cumpren ou que non se desenvolven nos que se está a fallar. Un destes aspectos é o da atención psicolóxica, absolutamente fundamental para que as vítimas poidan romper coa espiral de violencia e para que se recuperen. Desde hai 17 anos a legislación contempla que este servicio se preste de maneira integral e como parte da atención primaria. Porén, isto non é unha realidade e os programas de atención psicolóxica que se prestan a través da colaboración co Colexio de Psicología ou a Fundación Meniños, sendo moi importantes e axudando a moitas mulleres, chegan apenas ao 20% das vítimas e teñen limitadas as súas sesións. Outro aspecto fundamental para a loita contra a violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como son os centros de información á muller, que se ben son de titularidade municipal. É a Xunta de Galicia quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións e contribúe ao seu financiamento. Male a ser unha demanda histórica do municipalismo e das traballadoras destes centros, a Xunta de Galicia segue sen abordar unha mellora do seu financiamento, a fixación de rateos mínima de persoal e a ampliación de categorías profesionais. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na articulación do sistema de protección ás vítimas que está a dar o Goberno do Partido Popular. Despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango institucional, o Goberno da Xunta avanza na privatización dos novos recursos aos que obriga o marco estatal de loita contra a violencia sexual, malia transferirse fondos europeos para a súa creación. Unha decisión intolerable
que vai precarizar a atención ás vítimas, e ante a que só cabe sinalar que a violencia machista non é un negocio para seguir engordando os beneficios de empresas multiservizos. Cada 25 de novembro debemos homenaxear as miles de mulleres e de colectivos de mulleres grazas aos que a violencia machista está no centro do debate político e a única maneira de o facer é comprometernos con máis avances. Por este motivo, a Corporación Municipal de Sanxenxo reafirma o seu compromiso na loita contra a violencia machista, rexeitando calquer discurso banalizador ou negacionista, así como calquer retroceso que elimine ou privatice recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e anima a veciñanza de Sanxenxo a secundar as mobilizacións do movemento feminista. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. A primeira, aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar a atención asistencial psicolóxica para vítimas de violencia como un servicio de atención primaria en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan contará cunha partida singularizada e orzada nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá, en colaboración co Colexio de Psicoloxía de Galiza, unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. Segunda, impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, os CIMS, co obxectivo de reforzar, ampliar a rede galega de CIM facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nas que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a financiación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. E terceira e última, rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servicio desde o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e directamente ao cargo da Administración Pública, así como acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. Moitas gracias, señor Leiro. Defenda a urxencia, por favor. Bueno, isto de defender a urxencia dunha moción sobre o 25 de novembro, o propio 25 de novembro, supoño que é un trámite, pero, bueno, aparte, as lamentables feminicidios recentes na nosa nación. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar á votación da urxencia da moción. Como non cambio? Vale. Moi ben, queda aprobada por unanimidade. Defenda a moción, por favor. Bueno, primeiro quería felicitar a Corporación e a Paz polo manifesto que se leu antes. Gústanos ver que aquí, aínda que na moción fala das dereitas e das extremas dereitas, non é o caso de Sanxenxo, que se negue a violencia de xénero non como unha violencia máis, senón como un problema social, un problema de todos, non só das mulleres. Os homes tamén temos que ser moi conscientes de que non somos parte do problema, que somos moitas veces en círculos nos que só estamos homes, pois temos que ser os que demos o paso e parar comportamentos que non son aceptables no século XXI. Entón, quería facer ese recoñecemento ao Grupo Municipal do Partido Popular aquí en Sanxenxo, que me parece moi loable empezar por aí, dicindo que aquí neste concello non se nega a violencia de xénero. E despois, creo que sobre este tema aquí haberá moito consenso, estamos todos de acordo en que este non é un problema máis da sociedade e que debemos estar todos con esta lacra na dirección de tentar extirpala da nosa sociedade. E penso que calquera incremento en recursos en persoal que se faga nesta línea, en traballos de concienciación, nunca serán abondo. Iso é todo.
Sí, señor Otero. Ben, nós, como non podía ser de outro xeito, todo o que se faga para loitar contra esta lacra social, estamos de acordo, por lo tanto, vamos a votar a favor. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Señora Paz Lago. Bueno, xa dixen bos días a todos e a todas. Eu quero agradecer que nos sumemos neste barco, non? Todos que tendamos a man para que esta loita sexa de todos. Precisamente, cando falamos de iniciar cun manifesto, coincidía cun pleno ordinario, creo que era a nosa obriga, dar esa sensación de que estamos unidos, porque eu sei que ningún dos presentes duda sobre a loita contra esta lacra que cada vez está máis presente, ainda que non a vexamos. Por iso que agradezo que o vexan e que apoien a causa. Dito isto, eu cando intentaba falar do 25N, eu creo que non é o día de cores políticas, non é o día da confrontación. As vítimas non precisan eso. As vítimas están buscando que esteamos todos a unha, todas nun argumentario, en un discurso, onde elas se sentan protegidas. Por iso non entendo a moción presentada, porque se vamos a falar do concreto, podíamos estar analizando moitas cuestións, e moitas cuestións que non só dependen da Consellería, que tamén están fallando. Os deberes é para todos, incluído o Concello. E, ademais, acaba de dicir vostede, eu teño que dicirle, cando vin a moción, vin o primer párrafo, pensei en vostede, co que falo a miúdo, e me resulta cómodo e fácil, pois non o entendín, porque lle podo asegurar que Paula Martínez, Natividad Pérez, María Deza, Elena Torres e Paz Lago somos mulleres e somos de dereitas, e ni unha sola, ao igual que os meus compañeiros de Grupo Municipal do Partido Popular, ten dudas sobre a posición que ten que tomar cando falamos de violencia, e máis se é violencia machista. Non se pode repetir unha mensaxe continua para ver se é verdade. Non é necesario, créame. Estamos con ustedes e ustedes con nós. Estamos por as víctimas, porque sabemos que existe esta lacra e que nós somos os responsables de que se poidan tomar medidas para poder erradicala. Por eso creo que lle vou a pedir ao meu grupo que votemos en contra desta moción, polas formas e a maneira de. Creo que non era adecuada para o día de hoxe, un día de non confrontación. Moitas gracias. Gracias, señora Lago. Señor Leiro. Bueno, efectivamente, no primeiro párrafo fala das dereitas e das extremas dereitas. É unha miña exposición, xa lles expliquei que non é o caso de aquí de Sanxenxo, pero efectivamente é o caso de outras localidades do Estado. Non me negará que incluso no seu partido hai certos políticos que negan a violencia de xénero. Eu non estou recoñecinlles o manifesto e recoñezo, porque falo con vostede, efectivamente, e falo coas outras concelleiras, que aquí non hai negación da violencia de xénero, do cal lles felicito e me alegro. Sobre que hoxe non é o día, bueno, cuadrou que o pleno ordinario é no propio 25 de novembro. Igual habería que traer esta moción 2 meses antes ou 2 meses despois. A cuestión é que hoxe sí é o día decía que non era o día para facer política. Vostedes entenden que facer política é facer rivalidade entre partidos. Eu non estou... Confrontación política, bueno. Pero sí é certo que todas esas mulleres, as mulleres que o sufriron, que o están sufrindo, sí que merecen que se fale da falta de recursos e merece que se pelexe e se loite por incrementar eses recursos que moitas veces, como dicíamos na propia moción, non alcanzan nin o 20% desas mulleres. E iso é algo que, dende o noso grupo, pensamos que é necesario correxir. Vos, ao votar en contra disto, están votando en contra dun incremento de recursos para asistir o 100% das mulleres que o necesitan. Iso é o que van a facer, votar en contra deste incremento. Moitas gracias, señor Leiro. Non, pero non dixo que non, xa dixo que non. Quero usted, non, o señor Otero non quero usted dicir algo máis? Sí, señora Lago. Non.
Non, señor Leiro, non estamos votando en contra do apoio a recursos, non. De cada punto tería para poder darlle información ou contestar de como funciona, porque me parece que lle falta información. Pero volvo a decir, non é un momento. De todos os xeitos, dígolle, estaría ben tamén analizar o Pacto de Estado, tan importante. Tamén estaría ben analizar como funciona o Bioxen, que non se nomea. Hai un montón de cuestións que non é o momento hoxe. Entón, eu dígolle, creo que atacar unha sola parte non é a defensa das vítimas. O sea, creo que temos que ir máis alá, temos que ser constructivos. E aquí, volvo a decir, os deberes son para todos, dende o Goberno de España, a Xunta de Galicia e tamén os concellos. Nadie ten que escapar de esta guerra, desta loita. Perdón. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Lago. Señor Leiro. Sí, claro. Efectivamente, estamos de acordo en que non é únicamente unha cuestión da Xunta, pero entón está de acordo tamén, o sea, hai moitas máis cousas nas que se deberían mellorar, pero estas son unhas delas, está me dando a razón. Está me dicindo... Señora, non entendo. Cerra a moción, cerra a moción, cerra a moción que puxo... A ver, perdón, cerra, señor Leiro, usted a intervención. Sí, remato. A ver, hai nada máis, non quere decir nada máis? Vale. Pois pasamos entonces á votación. Está a votación en curso. A ver, non vai isto. Ahora. Aí. Moi ben, queda rechazada con 10 noes e 7 síes. Pasamos á seguinte moción que tamén é do BNG referente á lingua. Cando queira, señor Leiro. Sí. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación podemos calificala de emerxencia. É a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo. É un caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a lei da función pública para que o funcionario non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada na Televisión de Galiza. Entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, na audiovisual, en medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galicia para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e a adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza.
Estatuto de Autonomía no artículo 5 e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística do 83 e o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega no 2004. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente a iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma, como a próxima manifestación do 23 de febreiro en Compostela. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galicia, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, a plataforma Queremos Galego. Listo. Moitas gracias, señor Leiro. Agora ten que defender a ausencia. Defendo a ausencia polas recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística, pola recente concentración en Santiago, convocatoria por esta grupo de asociacións de Queremos Galego e pola próxima manifestación do Día de Rosalía o próximo 23 de febreiro. Moi ben, moitas gracias. Pois vamos a proceder entonces á votación da ausencia. Bueno, non está mal. Queda aprobada por unanimidade. Defenda agora a moción. No, 16. Era igual. Non está, é unanimidade igual. Pero é unanimidade igual. Unanimidade igual. No, sería unha trampa eso. Defendo usted. Ben, a ONU e Europa non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que advirte a Xunta de Galicia para que cambie as súas políticas en relación á normalización da lingua. A Carta Branca da Comisión Europea sobre as linguas minoritarias establece que non se poden crear estas limitacións de prohibir materias na escola cunha lingua, sobre todo a lingua propia da zona onde se imparte. Isto son cousas que non é que opinemos que estas políticas van a traer, van a discriminar a nosa lingua, sino que os datos están aí, levan aí 15 anos e as estadísticas dannos a razón. Iso é o que está acontecendo na nosa terra. Cada vez hai máis nenos e nenas que non é que non entendan e que non saben expresarse na nosa lingua. Pensamos que é algo urxente revertir esta situación. O galego non é algo que nos perteneza, que moitas veces acúsannos o BNG que si somos repartimos carnés de que é un bo galego e non é un bo galego. Aquí tamén teño que felicitar o grupo do Partido Popular en Sanxenxo, porque constame que defenden a lingua galega, pero penso que é importante que estas políticas que están a ser un grave perxuicio para a nosa lingua deben revertirse. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bueno, nós indudablemente que estamos de acordo con isto. Somos galegos e temos que falar galego, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Grazas. Pois sí, señor Leiro, eu comparto, e o noso grupo comparte que o galego é un dos maiores tesouros que temos en Galicia e que, polo tanto, non debe ser unha cousa de división, senón que debe ser unha cousa de unión, porque, como acaba de dicir, non é propiedade de ninguén, ainda que lle teño que dicir que non é o que escoito noutras esferas políticas, por desgraza. Compartimos, polo tanto, que é vital para nós e que así que debemos de mimala e que debemos de compartila. Tamén lle digo que, efectivamente, están os datos da enquisa realizada polo IGE,
Pero ben é certo que, según o propio IGE, o 93,37% da nosa poboación entende, o 96,35% sabe lelo, o 94,62% sabe falalo e o 84,35% sabe escribilo. É verdad que os datos nos últimos anos foron en descenso de persoas que aumentou o número de persoas castelano-falantes na nosa comunidade, pero isto tamén se debe moito, como vostede sabe, polos castelano-falantes, é dicir, polo tema da emigración que incide tamén naquelas persoas que só falan en castelán e que non falan en galego. Isto é unha realidade da nosa sociedade e, polo tanto, debemos adaptarnos aos cambios que se están producindo na nosa sociedade. Nestes intres está a promover por parte da Xunta de Galicia un pacto pola lingua na que están a participar todos os membros representados na Cámara, no Parlamento de Galicia, todos os grupos políticos. É un pacto pola lingua que efectivamente aposta pola renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística e establece como folla de ruta esa carta que vostede mencionaba, europea das linguas minoritarias. É certo que están os datos do IGE aí, que todos coñecemos e que vostede acaba de indicar, pero tamén se facemos un análise da Carta Europea das Linguas Minoritarias do ano 2019 e facemos un análise da Carta Europea das Linguas Minoritarias do ano 2023, vemos que os datos melloraron en Galicia. Ademais, temos que dicir que en Galicia, respecto a outras comunidades autónomas que tamén teñen lingua cooficial, estamos moito mellor que nesas outras comunidades autónomas. Dicir que, ademais, as leis que vostede menciona nos acordos son dúas leis, curiosamente, que foron aprobadas polo Partido Popular. Polo tanto, sí, polo Partido Popular. Polo tanto, estando no goberno da Xunta de Galicia, quero decir. Polo tanto, nos defendemos que un bilingüismo cordial, non defendemos o monolingüismo, e, polo tanto, consideramos que veremos o que pasa con este pacto pola lingua. Nos somos optimistas que poda ser un pacto acordado por todas as forzas políticas. E volvo a insistir, nós tamén consideramos que é de vital importancia o galego e, polo tanto, queremos deixar esa mensaxe hoxe aquí. Nós, todos os que estamos aquí, falamos nas nosas casas, falamos aquí no propio Concello ou con nosos veciños en galego e, polo tanto, considero que os acordos que vostede establece na súa moción, que non sexa unha cousa só de vostedes, que quere que lle diga. Os acordos, non van moito nese sentido, nada máis. Moitas gracias, señora. Gracias, señor Leiro. Non entendo cal dos acordos é unha cousa solo de nós. Na plataforma Queremos Galiza hai máis de 200 organizacións. Queremos Galego. Di que hai que adaptarnos aos novos tempos porque hai emigrantes. Sí, dixo que había que adaptarse aos novos tempos. Eu creo que estes... non vexo onde o IGE di que os datos supoñen unha mellora no coñecemento e no uso do galego. Eu non interpreto, e ninguén interpreta, ou non vin a ninguén que interpretara os datos do IGE como unha mellora na presencia no uso do galego. Se vostedes din que están na Xunta, estáse atendendo o que levan décadas, décadas non, pero lustros sí, dende Europa, dicindolles que están incumplindo a Carta Europea de Linguas Minoritarias, chamándolles a atención a Xunta de Galicia para que o cambien. Se vostedes din que agora sí que lles van a comezar a facer caso, pois aledámonos diso. Non entendo por que, sendo así, non... presupoño que van a votar en contra, porque non aproban esta moción. Entendo que ao mellor, como saliu a decir Rueda o día seguinte da concentración, que era unha concentración feita para cambiar a política lingüística, era unha concentración política. E, sí, evidentemente era unha concentración política, o que queríamos era cambiar, os que estábamos ali, cambiar a política lingüística do noso país. Así que sí, era unha concentración política. O que me gustaría saber é cal é a concentración, ou manifestación, ou mobilización que considera Rueda que non é política. Non sei que manifestacións ou concentracións se fan que non sexan políticas.
eu nestes acordos, se están de acordo en todo o que din, non entendo onde está o disenso e por que non van a aprobar esta moción e non aproban os acordos que traemos hoxe aquí. Señor Otero, quer dicir algo máis? Nada máis. Señora Deza. Eu non dixen que houbera que cambiar a política lingüística porque houbera migrantes en Galicia. Eu dixen que hai moitos cambios na nosa sociedade, entre eles os neofalantes, como vostede sabe, que son castelanofalantes, porque hai xente da fora da nosa comunidade que non é nada en Galicia, que non está acostumada a falar en galego, non coñecen o galego e non se expresan en galego. Mire, de acordo, eu non dixen tampouco que os datos do IGI melloraban respecto aos datos anteriores. Eu dixen que os datos vertidos na Carta Europea polas linguas minoritarias melloraban os datos respecto da Carta Europea do ano 19. Non falei dos datos do IGE, falei dos datos que vostede dice da Carta Europea das linguas minoritarias, que efectivamente do ano 19 a Carta do ano 2003 melloraron os datos nestes últimos 5 anos. Faláballe dos neofalantes porque, mire, o número de persoas non nacidas en Galicia aumentou nos últimos 5 anos en 115.000 persoas. E non estou falando solamente de xente de fora de España, estou falando de xente tamén de outras comunidades autónomas que veñen a vivir a Galiza que non falan en galego, falan en castelán porque a súa lengua materna é o castelán. Pero mire, o galego segue a ser a lingua mayoritaria entre a xente nada en Galicia. Eso tamén se dice na Carta Europea polas linguas minoritarias. Ademais, que de 7 de cada 10 persoas comunícanse en galego. Bueno, vostede dice que non é excluinte. Eu entendo que sí que a súa moción é excluinte. E, polo tanto, nese sentido, vou a pedirlle ao meu grupo que vote a favor da mesma. Nada máis. En contra, perdón. Que dixestes, a favor? En contra, perdón. A ver, señor Leiro, para terminar... A ver, o primeiro acordo, reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. Isto é algo só do BNG, non vexo donde, non sei se están de acordo en que prohibir impartir asignaturas como as matemáticas e prohibir impartir esas asignaturas, de feito, chegando a sancionar a mestres por querer impartir matemáticas en galego, non é discriminatorio. Eu non vexo onde esta partidismo que ve vostede nos acordos que propoñemos. Por certo, neofalantes non son castelán-falantes. Estaba dicindo que hai moitos neofalantes que falan en castelán, que son castelán-falantes. Non, os neofalantes falamos en galego. Os castelán-falantes non son neofalantes. E sí que é discriminatorio prohibir aos nenos aprender matemáticas en galego. Grazas. Moi ben, pues nada, pasamos a votación. Sí, por eso. Aí va. Votación en marcha. Queda rechazada con 10 nos e 7 síes. Agora hai unha moción do PSOE tamén sobre o 25N. Quen a vai a ler? Señor Otero? Señor Otero. Vale, entonces leo a moción porque dicía que Sí, aí van... terá que ler todas, sí. Vale. Ou explica a usted, ou como... No, como decía que aí van a rechazar porque... Vamos a rechazar porque está fora de plazo. Está fora de plazo e van a rechazar, non sei. Bueno, como que ir usted, señor secretario, sei non... Entonces, non Se quere retirarse, non lle rechazamos e aforrámonos que lea todo eso, como que ir usted. No, é que se van a... Pasamos as preguntas do PSOE. O seguinte van falar ustedes que son as preguntas de ustedes. Vale, se van a rechazar, entonces simplemente felicitar a Conselleira de Asuntos Sociales e indudablemente Pero entonces queda como non presentara, ¿no? Sí, claro. A Corporación Municipal por este manifesto en contra da violencia. Moi ben. Do 25N. Non máis. Gracias. Moitas gracias. Entón, agora pasamos
Pasamos ás preguntas. Sí, porque igualmente estes son preguntas tamén. Vale, entón as preguntas do PSOE, que nas vai a facer? Señor Saltajes, cando queira. Bueno, buenos días a todos y todas. La primera pregunta que presentamos al final la retiramos ya que hablamos con... La segunda, perdón. La segunda la retiramos ya que hablamos con el concejal. Entonces estamos esperando ahí un informe y veremos si lo hacemos más adelante. Y la otra sería, tras entrar en servicio la red de alcantarillado, su paso por el lugar do Sear en la parroquia de Bordóns, el Grupo Municipal del PSOE pregunta cuándo se procederá al asfaltado del vial donde se realizaron las obras. Dando por hecho de que el asfaltado nos referimos a todo el ancho del vial y no solamente a la zanja donde se instalaron las tuberías. Ya que entrando en época de lluvias, la tierra ahora cubre toda la zona y no tardará esta en deteriorarse debido al tráfico rodado y a las mismas lluvias. Vale, dúas cousas. Asfaltas o ancho da vía cando son as vías inferiores a 4 metros, vale? Cando son superiores a 4 metros, o ancho da pista, asfaltas o tramo que tiveron que levantar para poñer o saneamento. Neste caso, creo que ten menos de 4 metros e asfaltaránse. O que estamos facendo, xa o explicarei no anterior pleno, creo a vostede, que o que están facendo desde a empresa concesionaria é asfaltar cando hai un paquete delas, porque ademais convén que non asfalten encima de cando se saca, cando se pon a tubería, se asfaltan un momento, eso repisa mal e queda mal. Vale, agora non lle podo decir, pero eu creo que a principios de... Ya, al momento no, pero bueno, ya hay zonas donde la tierra... Sí, está tal, sí, pero se van a asfaltar varias juntas. Ahora me parece que estaban 4 ou 5 para asfaltar, se va a hacer próximamente, non vai quedar estimado. Vale. Siguiente pregunta. Que non fai? Como? Señor Viñas, cando queira, pida a palabra. Bons días. Señor Alcalde, primeiro, felicítalo un poquinho porque está aquí. Non lle pasou nada. Non lle pasou nada, eu calmalego un montón. Moitas gracias, sí, señor. Eu xa sei, a máis das curvas, esas malditas curvas de ir a Padrenda, nunca me gustou ir a Padrenda. Non foron as curvas, foi a falta de descanso. Fíjese usted, eu acababa de chegar de México, é verdad que me dou un sono mundial, o importante non son eu, son as persoas que choquín eu contra elas, que están ben tamén, que era un matrimonio de Vilanova. E agradezco, ademais, onte que estuvemos ali todos, e foron a médico como fun eu tamén, pero está todo ben. Pero gracias eu me alegro un montón. Gracias pola atención. Pero, bueno, quería facerlle unhas preguntiñas que eu, xa que é o último pleno ordinario do ano, como usted dixo. Non dixen que fora o último pleno ordinario. O último pleno ordinario. Ordinario. Foi usted o que dixo esa palabra. Creo que así a dixo usted, e penso que así. O último pleno ordinario. Entonces, quero recordarlle, pois, a ver se ten a ben, o ano que ven, 2025, empezamos, pois, un pouquiño mellor en canto a atención cos ciudadanos de Noaña, da parroquia donde eu nací. E aquí me falan e me siguen falando cando facerá algo este Concello, usted como alcalde, por solucionar o estado ruinoso deses edificios no lugar da revolta, que transmiten, lógicamente, un feísmo e un peligro. Vale. Contesto iso. Esa é a primeira pregunta, non? Non fai usted nada referente aos edificios, non solamente os da revolta, senón de todo o Concello, todas as estruturas que están en marcha de fai xa máis dun ano, o proceso, estáse levando o proceso en marcha da caducidade das licencias e teñen un plazo para reactivar a obra, facela, legalizala, supoñelas ben, e se non fan, vamos ao ritmo, que creo que hai algún que xa está na fase esa. Entonces, estamos facendo eso, leva tempo, pero non solamente esas, senón máis, porque casualmente casi o 80% deses edificios están en mans de fondos e de bancos, estamos loitando contra todo eso para que ou rematan as obras ou se terminan os edificios, pero están todos non solamente os da revolta, O sea, os da revolta levan moito tempo, e aquí en Sanxenxo hai algúns que foron incluso tapados. Que foron? Aquí, en Villa, na Villa, na gran capital de Sanxenxo, foron tapados. O feísmo hasta incluso foi tapado. Sabe usted? Algúns edificios foron derrumbados. Vamos a facer, pero non ao final non dá. Usted está me preguntando que as estruturas de formigón que hai nas revoltas sin terminar como está. Digo que están todas elas nun proceso de, primeiro hai que é un proceso largo, empezouse fai máis dun ano ou así,
Primeiro caducan as licenzas e despois de caducar as licencias hai que ir ao expediente de derribo a non ser que os propietarios presenten un proxecto de legalización desas estruturas. E eu estaba dicindo ao mesmo tempo que non solamente na Revolta, senón en todo o término municipal, en todo o tempo que se chama Sanxenxo, os 43 km cuadrados, chamanse Sanxenxo, vale? Entonces, en todo o tempo se está facendo o mesmo proceso. Estamos con eso en todos para dicir, ao mesmo tempo da pregunta, informarlle de que en todo o tema, non solamente nas da Revolta. Vale? Bien, siguiente pregunta. Seguinte pregunta. Vamos, cando se cumprirá a demanda dos veciños tamén da Revolta coa humanización do casco urbano de Fonte de Ons? E a compra que usted tamén se comprometeu. Pero, a ver, feixome unha primeira pregunta. Si, esta é a segunda pregunta. Pero a segunda é cando que? Cando cumprirá coa demanda dos veciños da Revolta coa humanización do casco urbano de Fonte de Ons, que se chama o lugar da Revolta, Fonte de Ons. O tramo urbano da Revolta, o tramo urbano da Revolta estáse agora co proceso do proxecto, porque xa lle expliquín noutro pleno que unha obra, en unha parte da obra tena que facer Espina e Delfín a concesionaria, que é cambiar as tuberías todas, e queremos aproveitar para humanizar toda esa zona. Saben os veciños, e sabe todo o mundo, tal, e non é que sea unha demanda, se era unha obligación antes deso, co tema da concesión de agua, pero é verdad que por unha marxen sola, pola marxen dirección ao Grove á izquierda, vale? Pero entonces o que vamos a facer é cambiar todo e poñer aquilo e adaptar, estáse facendo un proxecto nestes momentos. Mellor dito, perdón, estáse facendo un anteproxecto, non se pode facer un proxecto porque hai unha parte que ten que facer Espina, entón desde o Concello acordamos facer un anteproxecto para saber a valoración das cousas e desa parte cal é que ten que pagar Espina e Delfín, vale? Entón despois farase un convenio non e tal, estamos nese proceso. E farase, pero teñan en conta unha cousa, señor Viñas, a legislatura ou o mandato son 4 anos. Estamos no segundo ano, ainda quedan 2 anos e medio de mandatos. Usted ben sabe, señor alcalde, ben sabe, señor alcalde... Siguiente pregunta. Moi ben, siguiente pregunta. Nesta pregunta, señor alcalde, vai tamén, xa metida, a compra que usted tamén se dou coa asociación de veciños e de todas as persoas ali na Revolta, recordo, diante de min tamén, donde lle dixeron de a compra da antigua fábrica de Rocar, os terreos donde estaba a antigua fábrica de Rocar, digamos, para uso de aparcamiento, dado que ve usted a dificultad que teñen os autobuses dese 1, 2, 3, 4, 5, 6 hoteles que sabe usted que están na Revolta, donde, claro, non hai sitio, teñen que parar no medio da carretera para a xente baixar. E creo que se comprometeu usted, ou polo menos de intentar facer a compra deses terrenos de Rocar. Usted dixo que iba a... Eu lle contesto. Eu falei cos propietarios desos terreos, que sabe que era unha empresa, pois hubo aí unha serie de cosas, agora hai uns heredeiros e hai tal. E voulle recomendar a usted unha cousa mental. Cando se está desde unha entidade pública, como é o caso con Díaz Sanxenxo, negociando cun particular un tema de tanto interés, canto menos se fale delo, mellor. Entón, eu que lle recomendaría a usted, claro, que lle dá tapo, entón eu teño que poñerme outra postura, porque cando o Concello vai comprar algo, intenta comprar, a xente suele abrir a boca un pouquiño de máis, dese vai un particular. Eu digo-lle por ben, entonces, se algúns hoteleros deses teñen tanto interés ou algunha asociación, pois poden falar o mismo, que é libre, ao mellor consiguen negociar eles co Concello, e xa está. Non sei se me explico, sabe? Sí, explícase. Claro, porque, entende, cando se fala moito da vaca, pois ao mellor se fala tal, a vaca vale menos, pero se se fala tal, vale máis. Hai que ter cuidado con esas cousas. Me está entendendo, señor Viñas? Sí, entendo. Veña, siga, seguinte pregunta. A seguinte pregunta. Cando cumprirá a promesa de asfaltar a pista que vai á Fonte da Vella? A Fonte? A Fonte da Vella. Está frente ao Pazo de Quintáns. Sabe que a frente ao Pazo de Quintáns hai unha pistiña que vai á Fonte da Vella. Sí, está posto nun plan para o ano que ven, hai un plan de asfaltados, ela está incluída, que pasa que están incluídas moitas, e depende como cando traíamos no presuposto aquí, que traeremos próximamente, miraremos cal entra ou cal entra. Eu non lle vou dicir agora que entra esa porque todas que fan falta non poden entrar. Entrarán ao mellor unhas neste ano 25 e outras no ano 26.
Entón, vanse facer todas antes de chegar ao 27, pois senón usted... Espero que senón usted, unha como desas lle vou- tamén sea Como esa. lle vou pedir eu o voto a usted se non lle falta as pistas que usted me pide? Teño que pedirle voto a usted. Estou Teño- non a min, ao Usted- pueblo de Noa. No, usted, no, os votos pídense particularmente ao pueblo non se ven nos mítines, pero, a min no, eu- pero eu a usted lle pedirei personalmente, en vista de como está a situación, que se desmarca do PSOE, eu no bloque Eu non nunca me queren... desmarco do PSOE. No bloque Eu non me queren, desmarco. eu Eu nunca me desmando do PSOE. Non se preocupe. Non se preocupe que eu non me desmando pero do... queda nun plan de asfaltar para a semana que ven o Bien, siguiente, pero perfecto. vai se arreglar no seu momento. Dígame, Vamos á seguinte, a última pregunta. Cando ten pensado solucionar a demanda dos veciños, tamén, sobre o terreno do antigo cuartel de Noalla, que presenta un estado, tamén, de feísmo, e que vai a supoñer, para min e para os veciños, un peligro na incorporación a PO 550 dos vehículos que veñen de Noalla. Porque, claro, se antes o cuartel, que estaba o edificio, en sí era feo e ruinoso, que non servía para nada, retirouse, derrumbouse eso por parte de usted, porque debo decirlo, cando usted tomou un mando como alcalde, pero, bueno, ese señor, pois, digamos, volve a poñer unhas pedras, volve a poñer ali toda unha serie, volve a ser un feísmo. É que usted, señor Viñas, non se dá conta que lle acabo de decir. Usted mismo, ese señor aí dentro, o terreno é dedo. E fora está, perdone que lle diga, e usted está dicindo aquí, acábame de subir este sonar 1.000 euros máis, por traelo aquí. Usted, se estuvera caladiño, non tiene tan claro, eu se lle falo, que quer, para que me dá igual. Ese señor que usted dice que o ten tal, cala a boquiña non trae eso aquí usted. Que fai con traelo aquí? Vamos, aquí outros estamos caladiños todos. No, sin saber deixamos as cousas. Non é estar caladiños todos. Cando hai un tema dun interés dunha... Se usted fala comigo particularmente, eu lle informo a usted. E se usted non traía a pregunta aquí, eu me encontro cunha pregunta aquí dun terno dun señor, entende? Que usted, que rédito político saca como decir aquí tal? Usted non se dá conta que o Partido Popular ten un proxecto aprobado pola Diputación de Pontevedra para facer unha actuación dai hasta a Iglesia? Non se acorda desa demanda? No. Acórdome, no. Porque, lógicamente, ten un proxecto, sí que ten un proxecto usted, pero non incluye claramente ese terreno. Usted mantuvo fora. Cando lle dixemos en Noalla, na reunión, perfectamente cos veciños. Señor Viña, non incluyo o terreno a petición nosa, porque era máis follón incluílo que non incluílo. Vamos, hombre, agora me ve usted un terreno que ese señor dice que pode valelle máis. A ese terreno se pode expropiar incluso pola mala. Claramente. Como que non se pode facer? Usted fixo donde lle dá a gana. Poden coller aceras e poden coller terreno. Incluso donde eu tiña propiedade e me pagan ustedes o que lle interesa e aí non. Hombre, vamos. Usted ten que pensar... Usted ten que pensar unha cousiña. Mire, usted, como concelleiro, eu recomendolle, se me acepta a recomendación, que veña un pouco máis polo concello e pregunte polos asuntos aquí. Usted, para expropiar unha cosa, ten que ser unha cosa que faga falta de verdade. Hai outras cosas que usted, mire, se usted fora inteligente, podía dicirme aquí, mire usted, por que non expropian a casa, vou dicir así, para que todos conocemos, de Tito Carteiro? Eso sí que é unha obra que tal... Fale, diga un tempo, esas son cosas importantes. Pero dicille a un señor que non é necesario, que non a expropiación o perderíamos, tendríamos que indemnizar, porque é unha zona urbana que ele podía construir en tal, entende? Ten que mirar o plan general, está dicindo unha tontería, comprende? E perjudica aos veciños de Sanxenxo. Por qué? Porque o señor está ahora encantado, o señor O'Dono está encantado que estamos falando aquí dese asunto. Pero fai 20 días non estaba tan encantado. Non sei o que estaría con usted se falou con eles. Pero non, porque usted cando a única vez que falei con usted dese terreno, señor Viñas, díxome que non era... Señor Viñas, a obra que se vai facer polas aceras esas famosas, tal, a senda desde esa rotonda, vale, da 550 hasta a iglesia de Noalla, vais a cometer para o ano que ven, vai ser unha obra que vai quedar perfectamente que os veciños pois lle vai a gustar. Me imagino. E do que faga falta do que usted comenta, quedará todo ben e non habrá ningún problema. Usted virá aquí a felicitarnos, pero non estou subindo o precio das cousas. Sin duda. Algúna pregunta máis ou ninguna máis? Para miña non. Ninguna máis. Agora, entón, pasamos ás preguntas do BNG. O BNG meteu un escrito que podía dar, pero, bueno, fai as preguntas do... Faga, señor Leiro, as preguntas... Sí. Bueno, a Asociación de Pesca Recreativa... Perdón, que fixen aí con unha... Pida, sí. A ver, agora, porque... Agora sí. Que o señor Viñas... Bueno, pois, a Asociación de Pesca Recreativa Deportiva Terrestre de Sanxenxo, unha asociación que se creou recentemente no Concello,
É unha asociación que quere deixar claro que está aberta a que se unan todos os veciños de Sanxenxo que sexan aficionados a este tipo de pesca e que o único que lles vai a exixir aos socios é que conten coa licencia e máis un seguro. O que están buscando é poder exercer a súa afición, a pesca recreativa no porto da súa vila sen ter que desplazarse fora e poder facelo nunha situación de seguridade tanto física como legal. Están abertos a negociar lugares, calendarios, a non ir cando hai eventos deportivos, a establecer uns horarios nos que poden ir e nos que non, estipular que cando vaya un menor teña que ir acompañado, están abertos a calquer tipo de negociación. Xa falaron cos servicios xurídicos de Portos de Galicia, que lles deu o visto bo, dixo que o único polo que estaban pendientes é a que houbera un acordo entre dita asociación e o Concello. No acordo tamén se eximiría a nauta de calquera responsabilidade que pudera haber por calquera accidente. Como dixen antes, os membros desta asociación exíxelles dispor, ademais da licencia, dun seguro. Levan tempo, según me din, querendo chegar a este acordo e falar con vostede, e dinme que dende fai un tempo que se nega a falar con eles. Entón, nos vimos aquí a preguntarlle por que non se está recibindo esta asociación e cal é o motivo polo que non se quere chegar a un acordo coa Asociación de Pesca Recreativa Deportiva Terrestre. Bueno, vamos a ver, eu teño que facer aquí varias cousas. A primeira pregunta, usted fala dunha asociación, eu ahora mesmo reconozco que desconozco, eu sei de personas particularmente que viñeron falar comigo dicindo que representaban a máis, pero eu desconozco ningunha asociación ahora mesmo que se formara para ir a pescar aí, que teña os socios, que teñan tal, e que teñan todo o que hai que teñan legalmente. Desconozco, Vostede era yo escrito, como se chama a asociación? É que... Asociación de Pesca Recreativa Deportiva Terrestre de Sanxenxo, falei co presidente... Quen é o presidente? Eu non sei quen é. Non, porque non quero... Non, porque a mí viñeron mal, pero vou dicir unha cousa, eu quero que pesquen aí, pero hai un problema. Hai un... Non sei que dá para mí. Voulle explicar. Para ir a pescar a zona do Porto Deportivo, porque, por exemplo, en Porto Novo, que é o Porto dos Porteados, que van ali con tal, pero hai problemas co tema, hai problemas, vale? E aquí en Sanxenxo, eu dixen que non tiña ningún problema, pero tiñan que firmar, os que van ali teñen que firmar, vale? Por si pasa calquera cosa, son eles responsables. E non querían firmar, só ahora firma a asociación, claro, porque unha asociación pode ter 20 socios, 30, 40 socios, pero mellor hai pescado ali 50 personas, porque ti non lle podes prohibir a un que non sea socio ou non é o que é socio, sí. Non fan un convenio, como dice usted, deixa a Nauta, non, terían que facer o convenio con Nauta, porque Nauta é a dona da concesión. Vale, entón teñense que registrar, parece que lle dixemos que non hai problema, pero teñense que registrar, o que dice aquí, cousa que non querían facer, por eso desconozco como non recibín. Falamos 40 veces con eles, pero non con un solo. No 2019, no 2020, di que falamos... Bueno, é igual, pero en calquer caso, dígalle que se poña en contacto comigo o presidente, eso que falamos rápido, que non hai ningún problema. Efectivamente, eles o que din é eximir a... Pero non é eximir, pero non é dicir eximir, teñen que firmar, teñen que registrarse, teñen que dar, teñen que ter un seguro, pero todo eso non eu sei que agora estáse facendo este tipo de dígalle que se poña en contacto. Hubo accidentes incluso, xente que caeu e que se fixo daño, e o que queren é facelo dun xeito... Vale, pero se nos estamos encantados con eso, que non entendo é porque entende, pero que me parece perfecto, e que se poña en contacto outra vez con nós, ou que sei, porque eu desconozco se meter un escrito ahora mismo, eu creo que non meter... Ten un escrito, sí. Pois non, sinceramente non o teño ahora mismo, non o teño, vale. Pero miro non hai ningún problema, veña. Que sí que se van a poñer en contacto con máis cousas. Ben, a seguinte pregunta, a do inspector de policía, foi unha pregunta que xa lle fixen no pleno ordinario anterior, que vostede me dixo que isto de convocar unha praza para un inspector de policía era algo opcional, e, bueno, eu, como vostede leva máis de 40 anos en política, supuxen que era certo, pero chegar a casa, pois consultei a Lei 4/2007 do 20 de abril de Coordinación de Policías Locais de Galicia, e no artigo 28.6 di que a categoría de inspector poderase crear en concellos de poboación superior a 10.000 habitantes e nos de inferior poboación se o número de membros do corpo excede de 10, sendo obrigatoria nos concellos de máis de 15.000 habitantes ou que conten con máis de 25 efectivos no cadro de persoal. Nós somos un concello de máis de 15.000 habitantes, polo tanto, esta lei obriga ao Concello de Sanxenxo a convocar unha praza para inspector de policía,
entón non entendo cal é a razón pola que vostedes están incumprindo esta lei ou non convocan a praza de inspector, e quería saber cando van a respetar esta lei. As leis van a cumprir os xueces. E vou dicir por que digo isto, mire, porque tamén en Pontevedra é obligatorio o transporte público generado non o que teñe, porque teñe máis de 50.000 habitantes, en cambio non fan a levantar a vida sin facela. Vale, de acuerdo, poñolle un exemplo. Sí, pero eu non son concelleiro de Pontevedra. Pero eu digo... Veño a reclamar que cumpla a lei aquí. A lei, podíamos sacar un montón de retainas que obligan a lei tamén do Estado aos concellos a que non cumplen e non pasa nada, pero non vamos a iso agora. Voulle contestar. Cando eu lle dixen eso a usted, xa fai uns meses, creo. 2 meses, foi no pleno anterior, no pleno ordinario anterior. Vamos a ver, así acabamos o verán e tal. Vamos a ver unha cousa. O Concello de Sanxenxo, vale, é un concello seguro, pero é un concello que ten que seguir reforzando, estamos dando mostras deso, é o corpo da policía local. E usted sabe que damos mostras deso tal, vale? No Concello de Sanxenxo, por os últimos anos non había oficiales, había ahora mesmo hai solamente un oficial, vale? Entón, o que estamos facendo nun período que está facendo, levando o Xoán Pérez, o concelleiro de Seguridade Ciudadana, é de poñer, digamos, as plazas, vale, que debe ter óptimas que debe ter o Concello, porque é moi complicado polo tipo de Concello que somos, de acordo? Porque eu non estou de acordo en que no Brán, por exemplo, non podamos facer convenios con outros concellos para que, en vez de contratar tantos auxiliares, contratar máis policías, máis policías profesionales, por decirlo así. É unha cousa que o Estado debían de tratar e a Xunta tamén, pero, bueno, non me meten neso. Entón, non ten sentido, que non quero dicir que é o que lle quixen explicar de outra vez, ter un inspector de policía sin antes ter claro onde podemos chegar, onde temos que chegar coas plazas todas. Non sei se me explico. O sea, para nós é máis importante ter máis policías normales nestes momentos que ter un inspector. Me explico? Non sei se é que é un pouco delicado, porque un inspector, un jefe, usted non me está dicindo ter máis oficiales que os vamos a ter, senón ter un inspector. Ter un inspector é unha cousa que se fai moi sencilla, porque sacas unha desto de comisión de servicios, pero sacas unha comisión de servicios e punto, pero ao mellor interesa que sea inspector, ao mellor darlle opción aos juntos que están aí, entonces... Pero ante eso, primeiro vamos a ter a plantilla de unha maneira, digamos, óptima, por dicirlo así. O sea, non quero dicir eu que non vai a cumprir todo o contrario. Me explico? Bueno, unha das preguntas é cando van a comezar a respetar esta lei? Pero que cando se estamos levámoslo facendo nos últimos 3 anos, bueno, nos últimos 2 anos, sobre todo, como era, o ano pasado 2, este ano outros 2. Na oferta pública de prestación. De inspector de policía, non? Non inspector, non estou... Vamos a ver, a plaza de inspector xa existe, a ver, perdón, a plaza de inspector xa existe, vale, no presuposto, vale? Pero eu non estou de acordo en sacar ahora mismo, neste momento, ao mellor dentro de 3 meses teño ese dir, por si tamén é un momento, non é un momento óptimo para sacarla, porque hai un proceso de outros temas e convén terminar ese proceso e empezar co seguinte. Non sei se... Vale, queda contestado. Mais ou menos, home, que non quero dicir con isto que está buscando, que non vou dicir cumprir, pero cumprir a lei xa me gustaría a min que todo o mundo verá, o sea, non falo de persoas, institucións que todos lle deran o que lle pertenece por lei. Vale, podíamos abrir un debate moi grande aquí ao que lle pertenece a Sanxenxo que non se lle dá, pero bueno. Bueno, veño a falar desta lei. Bueno, pois xa está claro. Xa sei que hai outra xente. Entón, eu digolle que, cando que, pois, primeiro vamos a poñer as cousas ben na policía con todas as plazas que creo que debe de ter o Concello, de sempre. Sí, neso estou de acordo. E depois, por eso mismo, depois, no último pleno dixo que era algo opcional. Pero opcional... En esa ley, en ese artículo dice eso, pero en el siguiente artículo, que si tienes ahí a mano, puedes leer seguramente, dice algo que por turismo y demás se puede exceptuar. Pero la intención, la plaza existe de inspector y en algún momento se sacará. Claro, pero como? La plaza existe, hombre. Está bastante no presuposto, pero non está coberta. Non estamos cubrindo, pero non fai falta facer ningún cosa porque podemos facer... O argumento de que no Brán somos un concello excepcional, que no Brán pasamos, non somos 18.000, multiplícase por 6 a poboación, para min é un argumento máis a favor de que teña que haber un inspector, non en contra de que teña que haber un inspector. Non, pois eu non estou de acordo aí con eso, mire usted. A partir de 15.000 habitantes é obrigatorio. Pero vou explicar unha cousa, mire. En media somos uns 40.000. Pero vou explicar por qué. O do Brán está ben, e podo compartir todo eso. Pero un inspector non se pode traer para cubrir solamente o Brán, porque ese é un error que xa cometemos. Claro, ese é un error. O inspector que veña para aquí é o que ten que estar os 365 días pendientes da policía local. Me explico? Entonces, o do Brán é un tema que conocemos xa de tal dale. Era para responderlle ao seu argumento de que... Pero non o dixen por eso, non. Eu non dixen eso. A ver,
E se dixen, me digo tal. O que quero dicir, o mellor estou me explicando mal, é que en Sanxenxo debe de primeiro de ter cales son as plazas de policía sin inspector que debe de ter, que debemos de ter tantos oficiales e tantos guardias normales de plantilla todo o ano. E a partir de que teñamos eso claro, e o estamos facendo, e o está facendo Xoán, me parece que empezaron últimamente 4, casi temos 4 ou 5 novos en 3 anos. Cando cheguemos ao toque, nos vexamos do Grupo Goberno que ese é o toque de meter, é cando hai que convocar a plaza esa, que pode ser en comisión de servicios ou unha plaza tal ou aquí ou tal. Entón non é o momento, non é que sea polo branco, está ben. Me explico? Non necesitamos un inspector solo polo branco, necesitámoslo polos 365. Pois iso é o que eu quería explicar. A lei di que a partir de 15.000 habitantes, non é solo polo branco. Non, pero non digo por eso polo lei tampouco. Digo o que creo eu que é ótimo pola experiencia que temos. Vale. Sabe, porque... Me explico? Explícaste, sí. Vale, pois entonces hai algo máis, eu creo que non hai nada máis. Bueno, sí, hai unha outra pregunta. Que agora no aparcamento disuasorio de Vilalonga que vai a desaparecer, entón quería saber... Que aparcamento vai desaparecer? O que está frente ao mercado. Como? Que aparcamento? O aparcamento o disuasorio que hai. Hai no centro... No colegio é outro, Para ver, o que está no centro da vila. E vai a desaparecer o que? Que vai a desaparecer o aparcamento disuasorio. Que nos dixo? Que empresa? Bueno, pero cando a empresa venga ao terreno que veña, terán que vir ao Concello, terán que poñer un plan que tal, porque aí hai unha calle, aí non é facer, aí non é vender, aí non é un solar, Eso non é un solar. O sea, a pregunta era como vai a solucionar ou como van a xestionar, pero bueno, se non ainda non sabe que... Perdón un segundo, porque parece isto. Por favor. A min gusta máis a pregunta. Como solucionamos todo neste Concello que estou eu ao frente aquí con meus compañeiros? Bueno, acabou o pleno. Moitas gracias. Levantamos a sesión. Gracias.